Bueno, macho, estás bastante lejones. Aí ainda non sei, macho. Como que che falta algo. Que me falta algo de Aragonés. Doche, tengo que cruzar el Ebro. Al otro lado me espera. Papá, macho, non. É unha jota. Ah, xa sei, colega. Acabicho. Agora sí, macho, Luis Aragonés fallado. Perfecto. ¿Tú crees que colará? Sí. Bueno, se non aparece por aí o verdadeiro. ¡Socorro y tal! A mi Ángel María Villar, sacarme de aquí, tal. Ya vamos, ya vamos. Veña, Tucho, tira algo aí. Unha corda. Unha corda, tira unha pedra, hombre. Veña, a cabeza, vamos. Cuidado que se pesa moito, se pesa moito. ¡No, soy Luis! ¡Y tal! Aí. Listo, macho. Ahora vai o Xafio de Hortaleza. Sí, sabio de Hortaleza, perrea. Sabio de Hortaleza. Te deu son o sabio de Hortaleza. Tucho, euskera. Non nos demos cuenta. Ele é o sabio de Hortaleza. El ten máis estudios dos normales. Claro, é sabio. E se a mí me fa unha pregunta e eu non sei contestar, daránse cuenta que non son o sabio de Hortaleza. É verdade, macho, temos que preparar unhas respostas, porque se fan preguntas con malicia. Sí. A ver, xa está. A ver, en que ano empezaron as guerras púnicas? Pero que clase de pregunta é esa, Tucho? Os periodistas deportivos fan preguntas tipo: Mister, que? Sí, macho, pero ti eres o Xafio, entendes? Entonces, seguro que van a por ti. Dios, veñen a por min, ainda non empecé a entrar, xa veñen a por min, hombre, iso que é a cadena SER me papa, non? Pois ainda non sabes nada, macho. Dis que falaron con Del Bosque e que che van a dar un abrazo. Como que a mí que lle den polo coa selección, hombre, dimito, Papá, dimito. macho, non podes dimitir, que me tens que convocarte. Ahora dimito, pero eso sí, non les perdono un duro, quero cobrar todo. Pero fano por mí. Que non, que te quitan a ilusión a un por vivir, home, un ainda non empezou, ainda non chegou a cuartos e xa me están faltando ao respeto. Dimito. Pero vamos a ver, papá, vamos a ver. Por que facemos isto nós? Para que eu me faga futbolista, nos forremos e pois imos os dous a Brasil, entendes? Ou non te acordas? Tens razón, non me daba de cuenta. Bien, pois vamos alá. Entonces vou convocar unha rueda de prensa e vou dar a nova lista de xogadores da selección. E aí é onde te meto a ti. Ahora, como me pregunten por Raúl, dimito. Mira, nai creia como están as cabezas, macho.